Imos coa información deportiva. Dúas derrotas e un empate na preferente pechan unha mala fin de semana. O Puebla caeu goleado polo Sigüeiro e o Cidade de Ribeira perdeu na casa do Pechacancelas, mentres que o Dumbría empatou co Santirso. A 19ª xornada non cumpriu as expectativas dos equipos da comarca que están a disputar a preferente. Puebla e Cidade de Ribeira perderon a oportunidade de facerse con 3 puntos ante rivais en teoría inferiores, e só o Dumbría puido puntuar tras empatar co Santirso. O Puebla pechou a fin de semana no 8º lugar do Grupo 1 tras caer goleado na súa casa. Alta acolleu o duelo no que se mediu o Sigüeiro, rival que está en descenso e que tomou a iniciativa dende o subio inicial. Os visitantes fixéronse co mando do duelo cando só se disputaran 2 minutos do choque, os que tardaron en bater a portería defendida por Juan Pérez. Os xogadores de Chofri non encontraron o camiño cara ao gol e a media hora de xogo o Sigüeiro castigou novamente co 0-2. Aínda que aos 5 minutos Hugo Suárez achegou ao Puebla no marcador. A segunda parte mantivo a tónica da primeira e o Sigüeiro anotou no 52 e no 82 para impoñerse cun claro 1-4. Dura derrota do Puebla que conta agora con 5 puntos de marxe co descenso directo. O Cidade de Ribeira tampouco firmou o seu mellor encontro e caeu co último clasificado o Cultural Maniños. Os locais tentáronse por partida dobre na primeira metade, logo de 2 erros defensivos dos branquiazuis, que acurtaron distancias no 62 co tanto de Felipe Blanco. Gol insuficiente para poder puntuar no campo do Pechacancelas. Outro día o partido contra o Puebla, o derbi barbanzano, pois vímolo bastante ben, tanto o Puebla como o Ribeira xogaron bastante ben. Penso que a vitoria podía ser de calquera dos dous. Ao final foi empate, non nos gustou ningún, pero bueno, polo menos quedou un puntiño na casa. E o domingo xogamos alá contra o Cultural Maniños e, bueno, a primeira parte un pouco despistados así nas coberturas e foi cando nos meteron os 2 goles. E despois metemos nós un gol, estábamos presionando todo o partido, pero ao final non chegou nin o empate nin a vitoria. Quen remarcou os aspectos a mellorar de cara ao futuro máis inmediato. Fueron en las coberturas de los corners, de cubrir al rival y de rematar, dejarlo rematar a portería. El aspecto defensivo y después morder un poquito más con rabia para marcar. Es lo que nos falta un poco más de puntería, tuvimos un larguero, una escuadra, paradones del portero, pero bueno, tenemos que seguir ahí tirando más veces a la portería. Llegamos muchas veces, pero no se tira como se debería de tirar. Tras esta derrota, o Cidade de Ribeira é 11º e ten só 2 puntos de marxe co descenso, marcado polo Sigüeiro, polo que deben sumar máis nesta segunda volta para conseguir unha permanencia que se ven de cara. Está bastante apretada a cousa, desde o 7º posto para baixo está todos aí entre 3-4 puntos, estamos todos aí metidos. Os do descenso tamén se están acercándose bastante a nós, e nada, temos que seguir sumando puntos. E apunta que hai confianza no equipo para lograr a permanencia. 100%. O equipo pois cada día xoga mellor, cada día gústase máis, cada día están máis compenetrados todos os xogadores e tal. Ben, non. Outro día contra o Puebla xogaron moi ben, pero tócanos unha de cal e outra de area, eso hai que melloralo. Xa que puntuar é clave e tal e como está a clasificación, os ribeirenses deberán de sumar outros 20 puntos para lograr o obxectivo. Para iso a directiva sonda o mercado na procura dun central, dun mediocentro e dun dianteiro para ter máis fondo de armario. O único conxunto da zona que puntou esta fin de semana foi o Dumbría. Os da Costa da Morte recibiron a visita do Santirso, cuarto clasificado, e viviuse un choque intenso no Conco. A igualdade protagonizou o duelo e as defensas impuxéronse nun encontro no que houbo que agardar o engadido para celebrar os goles. O Santirso tomou a dianteira no 91, pero rapidamente Diego Estevez puxo o empate no 92. Reparto de puntos que deixa o Dumbría 14º cun punto de marxe co descenso directo.